Comeza o Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro e benvidas e benvidos a outro Galiza Metálica, o episodio número 76,
especial Black Metal. Non te perdas este Galiza Metálica onde misturaremos os sons máis escuros da Galiza, da Iberia e, como non, internacionales. Vamos a escoitar sobre o black metal e imos a ter unha sección moi especial, Metalizando a Rapazada. Aquí, en Antena Miño, na 106.0 FM, tamén nos podes escoitar en Radio Piratona de Vigo, na 106.1, e en Radio Filispín, en Ferrol, na 93.9. Non te perdas o Galiza Metálica, e se non nos podes escoitar na FM, que saibas que podes facelo en plataformas tipo iVoox, Spotify ou Google Podcast. Non te perdas os Galiza Metálica e non te perdas este especial Black Metal que comenzamos máis que forte, porque empezamos con Behemoth, a banda polaca que está activa dende 1991 e fixo un hito porque este 2024 estiveron sendo a primeira banda de metal que tocaron ca Filarmónica de París. Non vos perdades o que nos trouxeron. Blow Your Trumpet, Gabriel, do seu álbum The Satanist. E agora vou xa deixar que escoitedes algo máis que mítico. Vamos a remontarnos a 1983, na Suecia. Black metal tamén misturado con viking. Estamos falando de Bathory. E vou a deixar tamén con algo mitiquísimo, A Fine Day to Die.
Estás escoitando Galiza Metálica especial Black Metal. E xa que falamos de Black Metal, quen mellor para falar que Filipe Marta. Moi boas, Filipe. Olá, Pati, obrigado por me trazeres mais uma vez aqui ao Galiza Metálica e nesta noite bem negra aqui no teu programa vamos divulgar alguns dos sons mais obscuros do Black Metal, não é? Si, aquí no gran templo da perversión sónica estamos sempre abertos a escoitar metal extremo. E que mellor que esta faceta do metal extremo que a parte máis oscura, onde se esconden todos esos sons, incluso a veces disonantes, que mellor que falar de Mayhem, que o que acabamos de escoitar co seu Freezing Moon, que falarnos, Filipe, desta grandísima banda e deste precioso tema. Aliás, muito se podia falar acerca dos Mayhem, não temos tempo, mas em traços gerais foram a banda impulsionadora do movimento Black Metal e que deram origem a várias polémicas, principalmente na cena Black Metal norueguesa durante os anos 90. Não é? Falamos dos incêndios de igrejas, de assassinatos de membros de bandas, coisas mesmo bem negras, bem Vamos a obscuras. Profundizar un pouquiño sobre eso tamén na nosa sección de Metalizando a Rapazada. Interesante, non é? Sí, que dentro de nada vamos a poder escoitar e, sobre todo, vamos a fondar en isto que estabas dicindo, os asesinatos, as queimas das igrexas, porque, sin dúbida, o black metal naceu arraigado a unha cultura tal vez de satanismo, non? E tal vez de como moi representativo desse movimento. Sim, e também muito contra a destruição das suas próprias tradições, da cultura, não é? Foi uma forma de revolta contra tudo o que estava a acontecer e está a acontecer em muitos países. Mais temos 3 horas por diante e esta é a primeira na que nos vamos a profundizar nos clásicos e pasando de Mayhem a quen temos que presentar. Obrigatoriamente, não é? Burzum, Count Grisnar, totalmente ligado aos Mayhem, não é? E é claro que é um projeto, One Man Band, que merece sempre a sua referência pelo também o input que deu à cena Black Metal e também por estar envolvido, o Count Grisnar, em toda a polémica da cena Black Metal norueguesa, culminando, sem dúvida alguma, com o assassinato de Euronymous dos Mayhem. Pois sí, vamos a escoitar a Burzum, que hai que decir que aínda que Varg pechou definitivamente Burzum sobre 2018, deixounos un gran legado que imos a escoitar agora mesmo, co seu Spell of Destruction.
Metalizando a rapazada. Ola, son Ari, teño 11 anos e hoxe vamos a aprender máis sobre black metal. Eu son Aldara, teño 13 anos e hoxe vamos a aprender máis sobre a Black History do black metal. Moi boas, estamos aquí en Metalizando a rapazada, a sección de Aldara e de Ari. Que tal, Aldara, e que tal, Ari? Ben, Genial. Hoxe imos a coñecer máis sobre unha subcultura e un estilo en si mesmo que é o black metal, que polo que estivemos aquí en off repasando, creo que lles gustou moito, sobre todo a Aldara. Sí, gústame incluso moito a música en sí. Así que imos a descubrir un poquinho máis sobre o black metal. Que é isto do black metal? Pois é unha música extrema que xurdiu os 80. efectivamente nos anos 80 e caracterizábase por un son rápido, guitarras distorsionadas, voces guturais ou agudas e unha estética sombría e provocadora. Chaquetas de coiro, caras pintadas, ese tipo de cousas. Cruces invertidas, incluso osos pendurados, pode haber un pouco de todo. Cadenas. Cadenas. Así que imos a descubrir esta estética tan oscura e esta música tan forte e poderosa. Hai que decir que unha das primeiras bandas que foi a que lle dou nome de black metal é non unha banda noruega, é unha banda de onde? Inglaterra, Venom. Exactamente, unha banda que alá por 1982 sacou o seu álbum Black Metal e deronlle o nome a todo este estilo. Despois quen vendrían? Os Mayhem. De onde son, Ari? Noruega. Claro, foron das primeiras bandas de black metal noruegués e coñécense tanto pola súa música como pola súa historia, que ora afondaremos un pouquiño máis. Pero despois quen viñeron? Os Burzum. Noruega tamén. E tamén eran vos amigos dos Mayhem, verdad? E hai unha Sí, historia sí. que vamos a explorar. Darkthrone tamén son noruegueses, verdad? Sí. Igual que Emperor. Son tamén coñecidos por simplicidade, son primitivo, o Darkthrone, e Emperor, unha banda famosa por misturar o black metal con sons moito máis complexos e épicos. E que tamén é de Noruega. E imos a coñecer un pouco mellor sobre a historia de dous grupos fundamentais que ademais teñen como moita chicha e moita historia. Por un lado están os Mayhem, con Euronymous á cabeza, que representaba todo aquel tipo de pagan metal misturado con anticristianismo e moitas historias e lendas da zona nórdica. Parte de Euronymous estaría Varg, o creador dunha banda mítica. Burzum. Vamos a contar un pouquiño máis que pasou primeiro en Mayhem con un membro que se chamaba Dead, que aparte de ser un tipo moi extraño, gustaballe vestir como se fose un espírito da oscuridade. Incluso chegaba a enterrar a súa propia roupa baixo a terra para que cheirase como se saíra dunha tumba. E tamén que facía, ademais, Se pintaba a cara de blanco. como se fora un espectro, algo que despois se convertiría nunha marca e un estilo do propio black metal. Coñecido como Corpse Paint. Exactamente. Un día, nunha casa moi afastada e escura, onde os membros de Mayhem adoptaban a reunirse, sucedeu algo terrible a Ken. Dea. El tiña unha personalidade un pouco triste e complexa e decidiu acabar ca súa vida. E Euronymous, que foi o primeiro en atopalo, en vez de chamar ás autoridades, Pois lle sacou unha foto. e que fixo con esa foto? Pois a puxo para a portada do seu novo álbum. Bueno, increíble. Así que todo isto se converteu na parte da mitoloxía da banda. Brutal. Este acto tan tráxico e impactante fixo que Mayhem se fixese moi famosa, e non só pola música, senón tamén polo misterio que rodea a banda.
E falando de amizades que rematan, hai que falar dunha amizade que tuvo Euronymous de Maigen con Varg Vikernes. Quen era este Varg? O creador de Burzum. Un proxecto que facía unilateralmente, totalmente en solitario, pero que empezaron a ter moitas discusións, sobre todo en referencia a que Varg lle gustaba queimar iglesias e a Euronymous non lle gustaba ter a policía encima dele. Dixo aos seus coñecidos que iba a facer con Varg, que o iba a matar, verdad? E que fixo Varg? Varg enterouse disto, entón dixo, pois vou non matar eu primeiro. De feito, como matou? Acordaste, Ari? Cunha forte discusión. A puñaladas. Quen foi para o car? O Varg. E pasou uns cuantos anos pola queima de iglesias e pola morte de Euronymous. E todo eso a verdade, pois como que non fixo que o black metal tuvera moi boa reputación, pero pasou de ser unha música totalmente fundamentada en sacar o peor das personas para convertirse ahora mismo en algo típicamente noruego. Sí, un símbolo. Está financiado porque están dando a conocer parte da súa cultura. A min encántame a música, encántame as historias que hai por dentro, a verdad, e dos temas de que se falan nas cancións. Teño unha impresión moi boa. E ti, Ari? A súa forma de vestir. Moi ben. E a de pintarse? Sí. O sea, gustache a estética black metal. Bueno, pois aquí nos quedamos. Decimos a xente que pode escoitar black metal, que non teña medo, que non van a ter ganas despois de queimar iglesias, verdade? Ajá. Supónse que sí, quen sabe. Bueno, hai unha mala nova. As igrexas na Galiza e no norte de Portugal normalmente son de pedra, así Sí. que para queimalas non é fácil, non é No. nada doado. Ou vos xuntades unhos cuantos e poñedes aí cartos para que haya outro tipo de explosivos, Ajá. ou senón non pode ser. Sí. O que sí que vos recomendamos dende aquí dentro Galiza Metálica é que escoitedes a moitas e boas bandas black metaleras. Sí. Nesta primeira hora imos a ter un pouco de bandas black metaleras internacionais, pero tamén vai haber galegas e ibéricas na segunda e terceira hora. Nada máis, despedímonos e, como sempre, moitísimas grazas, Ari, e moitísimas grazas, Aldara. De nada. Non pasa nada. Encántame facer isto. Nos vemos no próximo Metalizando a rapazada.
Estás escoitando Galiza Metálica, especial Black Metal. E como non, hai que recordar que na escena galega hai grandísimas bandas de black metal, tales como Sartegos, a quen acabamos de escoitar co seu Sangue e Noite, do seu álbum O Sangue da Noite. Eles levan activos dende 2008, unha banda máis que interesante, verdade, Filipe? É verdade, estes senhores surpreendem bastante pela sua intensidade e é uma banda, como disseste, já também duradoura na cena mais extrema galega. Não podemos esquecer que temos outros agrupamentos também de muito peso na Galiza, como os Martyrion, os Nazgûl, Dantalion ou mesmo Balmog, mas estes Sartegos são uma daquelas bandas que também agrada muito escutar numa noite de tempestade. Vamos a seguir escoitando nesta tempestade entre lumes, mal tempo. E agora vamos às entranhas do inferno, não é? Com os Fili Nigrante e o Infernal, que são uma das bandas mais lendárias, incríveis da cena portuguesa, não é? Eles são os Boetas, formaram-se por volta de 1991, não é? Unha banda máis que interesante é que nos veñen a presentar un tema que tamén está un pouco candente, non cadente, candente mesmo. Cadela Crista.
Estivemos a escoitar Dark Throne, unha pasada que nos chega de Noruega, nacidos alá polo 1986. Brutalísimos estos noruegos co seu black metal misturado, non, con unha especie de crash punk. Bueno, unha mistura máis que interesante. Dark Throne. Bem cruzo, bem cruzo o som. Aliás, estes Dark Throne também são uma das bandas importantes da cena black metal. Digamos, se quiserem definir o black metal norueguês, tem que também ter em conta estes Dark Throne, além dos já falados Mayhem, Burzum, Dissection e outros. Mas estes Dark Throne são uma das mais lendárias bandas desta cena, não é?
Pois, xa che digo, unha pasada que nos chega de Noruega e que nos deixaron un tema máis que coñecido. Cal é? Falas do Transylvanian Anger. Exacto. E vamos a seguir con grandes clásicos porque... É a Suíça, non é? Vamos á Suíça. Nesta primeira hora pertinho. é ao que nos estamos a dedicar, a repasar grandes clásicos internacionais e ibéricos. E agora nos vamos para a Suiza, exacto. Unha xente que fai un black metal, pero misturado tamén con industrial e con, eu tamén creo que bastante épico, non, en si mesmo. Sim, a fase inicial da carreira do Samael seria mais negra e depois começaram então a introduzir essas vertentes mais industriais do som desta banda, uma das também grandes bandas da cena mais negra dos anos 80, 90. Eles formaram-se precisamente em 87. Pois vamos a seguir disfrutando desta especial selección Galiza Metálica Black Metal con Samael e o seu Celebration of the Fourth.
E rematamos a primeira hora do Galiza Metálica especial Black Metal cos galegos da Antalion e o seu novena Wake Begins. E como non, comenzamos esta segunda hora da mellor maneira con uns brasileños nados xa no 1985. Estamos falando dos míticos Sarcófago. Escoitamos o Midnight Queen e agora nos vamos con unha xente da península. Eles son españois e son Perennial Insolation. Vamos a escoitar Autumn Legacy and the Lion Calls Caves.
E continuamos aqui no Galiza Metálica com um especial Black Metal, um programa que vai ser difundido em muito sítio, onde vamos espalhar ainda mais o Galiza Metálica e estas emissões especialíssimas. Por exemplo, onde podem escutar o Galiza Metálica, Pati Castro? Pois o Galiza Metálica podes escoitar en 2 países. É sério? Conta-nos tudo. Conta-nos tudo. Onde, por exemplo, aqui pois, na Antena Minho, não é? Exactamente, na Antena Miño, na 106.0 de Braga, en Portugal. E tamén podes escoitar na Galiza. Interessante. Na 106.1 de Radio Piratona de Vigo e na 93.9 de Radio Filispín en Ferrol e Terra de Trasancos. Isso lá mais para o norte, ainda temos mais Galiza Metálica por aí, não é? Exactamente, mas hai que decir que tamén podemos ter unha rúbrica do Galiza Metálica moi especial. Conta-nos. Porque o Galiza Metálica sale en Pioneiros da Galiza Metálica cada 15 días na Radio Galega, unos 10 minutiños para poder explorar o contexto da antigüedade non, podese decir do antigo que se escoitaba na Galiza feito en galego e do que se está facendo últimamente en cuestión de metal na Galiza. Muito interessante. Entretanto, aqui pelo Galiza Metálica continuamos em tonalidades sonoras bem obscuras. Exactamente, estivemos con unha xente que, vamos, creo que pouca presentación fai falta, non? Uns ingleses máis que coñecidos en todo o mundo. Sim, os Cradle of Filth, uma banda brutalíssima de black gothic metal, já fundados
lá para os longínquos anos 90. Bueno, eu sei ben de boa tinta que ti fixeches unha turné con eles en máis dunha ocasión, te cruzaches e con Dani Sim, em incluso... várias fases, Sim. sendo certamente a mais interessante quando eles começaram a surgir com o seu álbum de estreia, o The Principle of Evil Made Flesh, e chegaram a tocar, penso eu, 2 ou 3 vezes em Portugal nessa altura. máis que interesantes, é sin dúbida un privilexio poder ver como esa banda foi medrando e convertirse no que é toda unha institución, non? Sem dúvida alguma, não é? E vamos tamén a coñecer a outra institución, pero en Portugal, porque estáse convertindo nunha banda máis que interesante e que está creando escuela, non? Falas dos Occultist, eles que de um momento para o outro estouraram por aí, não é? Tem uma brutalíssima frontwoman, falo da Beatriz Mariano, e é uma banda bem extrema de death metal. Pois sí, pero sin dúbida con un componente satanista, paganista brutalísimo que a súa vocalista encarna á perfección. Que vamos a escoitar deles? Bem, isso é uma surpresa que vou deixar no ar para os ouvintes tentarem decifrar que tema é esse que vem no seguimento aqui no Galiza Metálica para os Occultists, não é? Imos aló.
E seguimos explorando neste Galiza Metálica tan especial e tan black metal aos grandes, tales como Inferitum. Eles son letones e levan dende 2013 facendo un symphonic black metal brutal, tales como que escoitamos con The Dark Tower. E agora vamos con outros clásicos, Gorgoroth. Eles son noruegos e levan activos dende 1992, mais xa non lanzan en principio ningún tema novo. Vamos a poder degustar agora mesmo o seu Prayer. Todo aquí é tan frío, todo aquí é tan escuro. Recordo que era como un soño. Nun recuncho deste tempo, formas diabólicas flotan por aí, saindo da escuridade. Recordo que foi aquí onde morrín, seguindo a lúa xeada. E de noite, outra vez, noite, fermosa. Satisfago a miña fame con humanos vivos. Noite de fame. Segue o seu chamado. Segue a lúa xeada. A escuridade medra e a eternidade se abre. O cemiterio acende de novo. Como nos tempos antigos,
Almas caídas morren detrás dos meus pasos, seguindo a lúa xeada.
E se estamos facendo un especial black metal galego ou galaico, hai que falar, como non, de Xerión, porque sin dúbida son unha referencia tanto en Ourense, que é onde son eles, como no resto da Galiza. Unha banda que xa leva pois uns cuantos anos activos, polo menos dende o 2000 que se saiba. Sim, 24 anos já, pelo menos. Sí. Aparte hai que decir que tanto Daga como o propio vocalista Juan son personas encantadoras que fan sempre o posible para tamén axudar a outras bandas dentro do black metal máis underground a salir para adiante, así que un forte saúdo e sin dúbida seguro que vos gustou Loitas da Névoa, brutal. E já que falamos de névoa, vamos mergulhar na névoa sueca com uma das referências mais brutais do black metal nórdico, não é? Uma banda já formada por volta de 1989 e que trazem muito grande som, muita grande filosofia nas suas letras. Aliás, um black metal delicioso para esta noite.
E seguimos aquí na segunda hora do Galiza Metálica, este especial Black Metal que nos trae un recorrido pola Galiza, pola Iberia e polo resto do mundo. Como non, verdade, Filipe? Tem sido uma viagem bem negra através dos meandros da noite, conhecendo estes sons extraídos diretamente desde as entranhas do inferno. E máis concretamente de Suecia, porque a verdade é que os suecos Vatain son brutais, eles levan dende 1998 e fixeron, aínda foi pouco, no 23, un álbum, ou seja, que están aínda bastante activos. E estivemos a escoitar Devil's Blood e agora nos vamos con algo nacional, algo daqui da Galiza. Lóstregos, não poderíamos deixar de passar estes senhores que são também uma das grandes referências dos sons mais escuros da Gália. Sí. Não, aliás, da Galécia. Gália, deixa-os lá mais para cima. Eles son os coruñeses Lóstregos que nos van a traer o seu Deidades da Noite, Ritos da Morte.
E comenzamos a terceira e última hora do Galiza Metálica, especial black metal, cunhos cataláns que non podían quedar atrás. Eles son Foscor, nados alá polo 1997, deixáronos o seu Ciudad Trágica. É um tema brutal, uma banda brutal, não é? Eles que em 2020 lançaram, pensou aquele que foi o seu último álbum de originais. Sí, El Sepulcres Blancs. Encantoume. E agora vamos con tamén un clásico, Dimmu Borgir. Voltamos à Noruega, não é? Voltamos às térridas, gélidas do norte, com os Dimmu Borgir, que são, sem dúvida alguma, também uma daquelas bandas, digamos, poentes máximos dentro do black metal. Já tiveram uma fase mais intensa do black metal sinfónico, agora estão mais calmos, mas continuam a produzir grandes sons, como foi o último Aeonian. E hai que decir que están activos, mais móvense máis en festivais que propiamente lanzando álbums. Aínda que vamos a escoitar algo brutal, chamase Puritania. Successfully erased. Penetrate, for the love resistance.
E seguindo afondando nas raíces do black metal neste especial black metal do Galiza Metálica con Pati Castro e Filipe Marta. Filipe, temos que falar dunha banda que acaba de soar e que é tamén un dos clásicos, Celtic Frost. Sem dúvida alguma, uma das grandes bandas de metal mais extremo que nos chega desde a Suíça e que provocou muito impacto em termos mundiais, ajudando a difundir ainda mais cada vez esta tendência de metal bem extremo, bem obscuro. Celtic Frost com Thomas Gabriel, sem dúvida alguma, uma das referências máximas dos sons mais obscuros. Estivemos a escoitar Into the Crypts of Rays, encantoume. É um dos grandes clássicos, non é? E, bueno, sin dúbida, aínda que a banda propiamente xa se disolveu definitivamente sobre 2008, quedou un legado imborrable e pódese decir que fora das bandas noruegas é unha das grandes referentes. Sem dúvida, agora vamos avançar até à Suécia com os Dark Funeral. Tamén outro gran referente que non está propiamente dentro da Noruega, pero que teñen peso por sí mesmos. Estamos falando dunha banda que tamén que leva dende 1993. E vão lançando trabalhos de forma relativamente regular, non é? Sí, creo que están unha especie de xira continua, non? E perpetua, así que, bueno, xa levan aí uns tempo. Vamos a escoitar algo en concreto tamén moi especial. Falas do Let the Devil In, non é? Imos aló, dalle un poquinho alto que vamos a relaxarnos.
E comenzamos con os portugueses, porque a co acabas de escoitar son Dae Monarch, un proxecto paralelo do vocalista de Monspell. Eles deixáronos o seu corpus hermético. E agora vamos a proseguir tamén con un clásico. Estamos falando dos noruegueses Abaf, co seu Harvest Fire. Fire!
Mas que grande e bem alucinante viagem através das terras de Viana do Castelo nos últimos minutos. Platicaste com os Void Womb. Exactamente. Eles trouxeron-nos o seu atmosférico black metal brutal com um tema incrível, o Twin Moffat Spring. Atenção, aliás, troquei-me por aqui, não foi este tema, foi Vessel Void, não é? Exacto. Já estava a saltar para os próximos. Atenção que estes Void Womb têm andado a bater bem forte por aí, em termos de espetáculos ao vivo, e há uns meses atrás estiveram também no Wacken Open Air Festival na Alemanha, portanto uma banda a crescer cada vez mais dentro dos domínios do black metal. Exactamente. E vamos a seguir escoitando o que xa ti querías escoitar dentro do Sim, principio. porque é uma banda incrível, são americanos, os Wolves in the Throne Room. Sí, e cal era este tema en concreto? Era o tal Twin Mounted Spring. Vámosalo.
Poderoso ser, expulsado do teu elixio, co sangue do Nazareno escribo a historia do home en sangue trazada. 2000 anos non son nada, mais abondan xa para selar o destino. Xurde victorioso, silencia os coros angélicos, asquerosos e falsos. Ningún deus valeiro reinará sobre min, ningún irmán feble compartirá o meu sangue. Eu, conciencia viva, semente do odio a Deus, nun éxtase sinistro, eternamente me descompoño. Raza humana, escoita, os erros dun sabio fan as túas regras. Verás, mellor que a perfección do necio, o máis divino. Son moitos entre tan poucos, máis aló da redención e máis aló da febleza. Así mesmo contempla a verdade pura. Ningún deus valeiro reinará sobre min, e ningún irmán feble compartirá o meu sangue. Eu, conciencia viva, catalizador do odio divino, nun éxtasis eterno me descompoño e lentamente caio no abismo. Son a chama pura que devora. Son o fillo sempre brillante de Sirius. Son o espazo infinito que non morre, o máis grande conquistador de todos os tempos.
E xa rematando o Galiza Metálica, recordarvos que foi un placer estar estas 3 horas facer un recorrido tan brutal de black metal na compañía de Filipe Marta. Moitas grazas, Filipe. Obrigado, eu, Pati. Foi uma viagem incrível através dos meandros da noite com estas grandes bandas que escutamos sempre em máximo volume. E moito máis cando temos grandes bandas galegas como Balmoja, quen acabamos de escoitar, co seu Carrion Heart, increíble banda, increíble tema. Hai que decir que estos pontevedreses son, vamos, unha perla no black metal galego. Exato, agora vamos continuar com uma das grandes bandas também de black metal, mas portugueses, falo dos Corpus Christi. Vou deixar-vos com um tema bem alucinante, chama-se Anos. Sí, unha banda que xa levan uns cuantos anos desde tamén 98, na carretera. ¿no? Sí, desde 98 activos, e no 22 sacaron o último traballo, o sea que, bueno, siguen activos e moi activos, de feito eu creo que siguen máis activos incluso na carretera, non? Sim, eles lançaram em 2022 o The Bitter End of Old e agora estarão a trabalhar num novo álbum. Como non, sempre a curtir. Sempre produtivo, não é? Que decir, pois, que foi un placer estar con todos vos. Vamos a deixarvos con un moi bo tema e con unha banda tamén a ter en conta. Quen son? Os Marduk, verdade? Exato, Corpus Christi Marduk, para encerrar o Galiza Metálica desta semana dedicado ao black metal, não poderia ser melhor. Estes Marduk, também uma das lendárias bandas da cena nórdica mais extrema, são suecos, como vos disse. Formaram-se por volta de 1990 e em 2023 lançaram Memento Mori. Increíbles. Nada, esperamos que chegarades ao final deste black metal sin tendencias suicidas e sin querer tampouco arrasar con ningún tipo de paisaje medioambiental ou a xente que está no medio, pero o black metal sirve tamén para sacar todas esas cousas hacia fora, non? E velas, escoitalas mellor. Sim. Também gostaria de referir que muitas outras bandas poderíamos por aqui ter falado e passado e rodado, por exemplo os Immortal, passamos já a bafo, mas teríamos os Immortal e outras tantas bandas, mas Nargaro, Narvelet, é verdade, vamos deixar isso para outra próxima Impero, edição, não é? Bueno, é que hai moitos e moi bons, de feito deberíamos de facer un cada certo tempo, un especial black metal. Sim, concordo totalmente. Merece a pena e sobre todo eu creo que fai falta un pouco culturizar sobre esta vertiente do metal que é tan interesante que moitas veces tamén é injustamente tratada, non? Por o resto. Olha, Pati, tenho que ir. Adeus. Vémonos, Filipe, un placer. Bueno, eu voume con el e recordarvos, como non que o próximo luns, dentro dunha semaniña estaremos de volta con un especial bandas galegas. Tamén voltará o Pioneiros da Galiza Metálica a Radio Galega e todo isto poderedelo, como sempre, escoitar en podcast que iremos colgando nas nosas redes. Estad atentos e na mentras, pois, e dos concertos, mercado de música, estas cousas que tedes que facer, porque hai que facer que siga sendo Galiza Metálica.